Boas, son Lois Anxo Ferreiro Vestilleiro, son mestre aquí no IES Poeta Díaz Castro e ademais xefe de departamento do Departamento de Fabricación Mecánica. Isto vai dirixido ás persoas que teñan a condición de que pasaran a ESO, poden pasar a través tamén da FP Básica. Neste centro, actualmente, pódese cursar a FP Básica, a máis o ciclo medio de soldadura e caldeireiría, a costa de 2 cursos, calquera deles. Os módulos máis destacados neste ciclo e na fabricación mecánica soen ser os relacionados coa soldadura. De certo, dáse soldadura en atmósfera natural no primeiro curso do ciclo medio e despois dáse tamén soldadura en atmósfera protexida no segundo ciclo medio. Pero tamén aprenden a saber cortar con todos os tipos de cortes, tanto que sean cortes mecánicos, é dicir, con cortes mecánicos estamos a referir con cortes mecánicos pois a cortes con serras de cintas, con serra alternativa, como por arranque de labra, e tamén cortes térmicos, porque aprenden a cortar co xicorte, aprenden a cortar co arcoplasma, aprenden a mecanizar, porque tamén hai unha parte importante de mecanizado, é dicir, que é preparar pezas pois con torno, con fresa e tamén a mecanizar de xeito manual, aprenden a trazar, é dicir, realmente é moi completo, porque fórmanse verdadeiros profesionais. Tamén podemos destacar como módulo importante a FCT. As prácticas en empresa comenzan sempre no segundo curso, vale? Tanto na FP Básica como no ciclo medio. No terceira avaliación, é dicir, chegando ao mes de maio, máis ou menos, pois é cando eles van a facer esas prácticas en empresas que son máis ou menos alrededor de 400 horas, como 2 meses, máis ou menos. O título que obteñen na FP Básica é técnico en formación básica, en formación profesional básica, e no ciclo medio tamén técnico de ciclo medio de calderería e soldadura. As saídas profesionais que poden atopar despois desta formación, despois de facer esta formación en fabricación mecánica, son moi amplas, porque é en toda a industria siderometalúrxica que hai en Galicia e que hai no resto do Estado, non? Porque realmente ahora mismo estáse demandando moitísimo. Por exemplo, poden ir ao sector naval, que o sector naval estáse en Galicia bastante importante, moi importante, está pedindo profesionais constantemente, pero pode ir ao resto tamén do sector siderometalúrxico en Galicia. Considero que a formación profesional é un ensino completamente bon e que nos vai dar moitísimas oportunidades no mercado laboral e moitísimas oportunidades, ademais de, digamos, que cando entres nunha empresa que xa non sexas o aprendiz, non? Senón que xa seas un pouco máis, porque xa ves, digamos que aprendido, xa ves cunha formación. A formación profesional é unha formación moito máis práctica. Prepara a xente moito mellor para exercer o que coñecemos sempre como oficios. Débese potenciar, débese fortalecer ao máximo e, por suposto, ten que ser tamén un pouco en consonancia coas empresas, non? Pois os que estades vendo o canal FP, pois teño que dicirvos, animarvos a que veñades a cursar estudos aquí no IES Poeta Díaz Castro de Guitiriz, porque aquí formamos xente en calderería, en soldadura e en calderería. O IES Poeta Díaz Castro está apostando moitísimo por a fabricación mecánica e aquí vos agardamos a todos, porque de verdad que non vos vades a arrepentir vindo aquí e formándovos neste centro. Ademais, estamos moi ben ubicados, porque estamos moi pertiño tamén de outros sitios da provincia da Coruña,
por suposto, a provincia de Lugo tamén, a provincia da Coruña, que chegades aquí moi facilmente. Un saúdo para o canal FP e un saúdo para todos vós dende o IES Poeta Díaz Castro.